E hoxe falamos en clave social e martes nos desplazamos ao Centro Ocupacional A Escada e ao Paseo Marítimo. Imos falar con Josu López Agra, que é pedagogo do Área Municipal de Benestar Social e docente en A Escada, no propio Centro Ocupacional, que onte foi aos seus usuarios e usuarias xunto con outros colectivos protagonistas de unha iniciativa moi especial, se chama Basuraleza, así como escoitan vostedes. Precisamente, seguro que lle suxeren moitas cousas este lema. Non lo vai explicar o propio Josu López Agra. Que tal, Josu? Moi bons días. Bos días, bos días. Antes que nada, agradecerte moitísimo. Non só que hoxe nos atenderas, teño que dicilo públicamente, non me podo resistir. Todo o teu apoio é unha das grandes apoios que ten este programa para falar de contidos sociais aquí en Radio Culleredo. Responsable, unha das persoas que máis nos apoia para conseguir entrevistas e temas é Josu López Agra, e nós o temos que decir públicamente. Moitas grazas, Josu. Gracias a vos. Bueno, decía, ahora en A Escada estades comezando o curso, falamos con a responsable técnica hai uns días, con Pili Vilar, ahora aterrizados os alumnos e alumnas, imagino que xa con moitas cousas que por facer. Un exemplo, unha actividade que tiña lugar no día de onte. Fálanos de ese proxecto de Basuraleza, creo que o dixen ben, non? Sí, a ver, Basuraleza é un proxecto vinculado a Ecoembes, o tema de residuos, non? Entón, é unha actividade que leva organizando o centro de día que temos ao noso carón aquí na Cros, o centro de día de persoas maiores, pertencente ao Consorcio Galego de Servizos Sociais, e que invita a distintos grupos de Culleredo a realizar unha actividade que o grosso é a educación ambiental, non? Entón, os invitados neste caso se forman grupos de aquí, do Centro Ocupacional Municipal da Escada, do Centro de Atención a Persoas con Enfermidades Mentales, o CRPL de Culleredo, de Asociación APEN, digamos máis coñecido coloquialmente por los cullerdenses como a Casa Rosa, vale? As persoas usuarias desa instalación. Participan tamén, por suposto, as persoas maiores do centro de día de Culleredo e, finalmente, os rapaces do Instituto Rego de Trave. Vale. Do que se trata, basicamente, de concienciar sobre o tema dos residuos, de concienciar que non se debe de deixar o lixo en calqueira parte, calquer tipo de residuo. Se trata un pouquiño de traballar eso, non? A actividade máis concreta é que en media hora que se deixa a cada grupiño, cunha bolsa, cunhos guantes, ver a cantidade de lixo que poden recoller, non? A actividade desenvolveuse no Paseo Marítimo de Oburgo, na zona do Parque Infantil, nesa zona de influencia, e xa digo, en media hora, separados por grupiños, vai a recoller os residuos que vayan visualizando, non? A actividade ten outra vertente, aparte da educación medioambiental, que é fomentar o tema solidario, o tema de cooperación, o tema de voluntariado, xa que os rapaces e rapazas do Instituto Rego de Trave fan de padriños, madriñas, vamos a decirlo así, e cada dous alumnos, alumnas, collen unha parella de persoas con discapacidade intelectual de Escada, persoas con enfermidade mental de APEN ou persoas maiores do centro de día, vale? Co cal se está fomentando esa solidaridade
nos rapaces adolescentes, se está fomentando tamén pois ese espírito, esos valores que tanto se precisan no momento no que nos atopamos, non? Curioso ver a implicación desos xóvenes, como conectan, como interaccionan pois cun rapaz con autismo, cunha rapaza con unha enfermidade mental, cunha persoa maior, como se saúdan, como se abrazan. Entonces, é unha actividade, xa digo, que ten moitas vertentes, aínda que a principal, por suposto, é o tema de concienciación e educación medioambiental, non? Non é a primeira vez que se produce ese tipo de interacción, porque eu lembro, non sei se seguides facendo pois este tipo de actividades, pero lembro moitos obradoiros sobre reciclaxe, sobre todo sobre reciclaxe de papel e cartón que facía o alumnado o centro en moitos colexios do municipio. É dicir, que esta experiencia de interconectar o alumnado de A Escada con pois a rapazada do municipio, dos centros de ensino, non é a primeira vez que se fai. Sí, sempre se tratou de facer, non? É un dos principios educativos que temos aquí na Escada, que é o traballar o tema de respeto medioambiental e de concienciación medioambiental, non? En ese senso, pois moitas veces o noso alumnado efectivamente saiu fora pois dentro dos institutos, pois ensinar a facer papel reciclado, outro tipo de cuestións con materiais así de refugallo e demais, non? Entón, sí que é unha liña que nos temos moi presente, porque asociamos tamén despois que moitos dos nosos alumnos e os veciños e veciñas os verán. De aquí da Escada saíron moitas das persoas que hoxe en día pois están traballando nos nosos xardíns, de Culleredo, de Cambre, de Arteixo, de outros sitios. Son proxectos que naceron de inserción laboral desde aquí, non? Porque sempre se ve o tema medioambiental como unha alternativa de inserción laboral, tamén como unha alternativa, pois eso, de concienciación. É un área de traballo moi prioritaria desde aquí da Escada. A parte que imagino que o obxectivo básico tamén é ese dotar de ferramentas, de habilidades, non sei se a palabra é habilidades ao propio alumnado, non? Porque se trata de darlles todas as posibilidades máximas que teñan dentro das súas circunstancias para desenvolverse na vida diaria, especialmente con habilidades laborais e tamén sociais, ou interrelacionarse con outros colectivos. Efectivamente, trátase tamén de que os rapaces, pois, onte acompañándoos, pois a veces pois temos que entender que hai unha discapacidade intelectual, pois non ven que un papel albal, que unha colilla, pois poden facer un daño ao solo, poden ter unhas consecuencias para a fauna que está no paseo, en fin, ese tipo de cuestións que, hai que velas, non? Sobre todo as persoas con discapacidade intelectual, que a veces lles costa un poquinho máis pois ese tipo de aprendizaxes, pois efectivamente pois hai que traballalos, non? Entón, ese é o obxectivo que temos aquí desde a Escada. E estamos a falar dese proxecto Basuraleza, que onte pois vivía unha xornada de interrelación entre o alumnado na Escada e tamén de outros colectivos, tamén pois rapaces e rapazas de un instituto de Culleredo, en concreto o Rego de Trave. Antes falabas de, non sei se chegaches a decir cifras, porque sei que as falamos antes da entrevista, de recollida. Canto se recolleu de lixo?
é un tema simbólico, pero bueno, que a todos os participantes e as participantes lle fixo moita ilusión, porque o ano pasado recolleranse 9 kilos en media hora, estamos falando, con un grupiño de persoas, pois este ano foron 20 kilos. Eso que, bueno, teño que decirlo, que o Paseo Marítimo, bueno, pois está ahora mesmo, pois xustamente onte, pois estaban, bueno, pois os equipos de traballo de tanto de xardiñería como de limpeza por ali, está bastante curioso, pero se rebuscas sempre hai algo. Pois onde apareceu pois unha suela de zapato, un peine, en fin, residuos que, claro, están aí, a veces están metidos aí pois debaixo dos arboliños. Esa pegada do ser humano que sempre deixa a súa impronta, desgraciadamente. Bueno, a pegada, digamos, da vertiente máis urbana do ser humano, onde hai aglomeracións en zona urbana sobre todo, sempre hai este tipo de rastros, e iso tamén supoño que para o vosso alumnado, imagino que tamén pois, os rapaces dos institutos, pois nas institucións e dos outros colectivos, tamén, como decías, esa concienciación está na base de iniciativas como a de onte, non? A eles e tamén ao resto da sociedade que, por exemplo, poden estar a escutar esta entrevista. Debíamos todos concienciarnos un pouco máis, non? Claro, a ver, se intenta, porque estes rapaces que, bueno, pois 12, 13, algún 14 anos, pois evidentemente son eses rapaces que despois van a estar pois en eventos, nas festas do Burgo, en concertos e demais, e que estamos a ver como tratamento de residuos que fan estes rapaces, pois en xeral, con excepcións, por suposto, pero está sendo pois deixar a bolsa con botellas, con restos de bolsas, en fin. Entonces hai que empezar a traballar moito esta cuestión con eles, porque, bueno, realmente son os que dentro de nada van a estar neses contextos, que deben ter un comportamento cívico nese senso, non? E darse de conta o mal que supón pa a natureza, pois, o tema de deixar os residuos aí, non? A posible morte de paxaros porque están picoteando en plásticos que lles chaman a atención, bueno, en fin, os plásticos no solo, en fin. Estamos a falar con Josu López Agra, que saben que é pedagogo en o área de Benestar Social e docente no Centro Escada, sobre unha iniciativa que tivo lugar onte Basuraleza con varios colectivos e non só con o alumnado de a Escada. Tendes xa, iso que acabamos de empezar o curso, xa tendes actividades deste tipo? Tendes calendario? Tendes máis así previstas? Porque non vai ser a única deste curso, témome, non? No, a ver, nos intentamos facer actividades tanto no exterior como dentro, non? O sea, seguimos un pouco a dinámica que empezamos pois fai un ano de isto é un centro ocupacional, a liña principal é a preparación para un posible traballo para que os rapaces que poidan acceder a un entorno laboral, se sea protegido ou se sea ordinario, pero tamén un espazo ocupacional para outros. Pero a maiores diso, na Escada intentamos facer unha formación complementaria en distintas vertentes para que os rapaces teñan o maior grado de autonomía personal e social, non? Un dos obradoiros pois que máis potentes e que traballamos moito pois é un obradoiro de prensa que traballamos todos os días polas mañán, intentando que os rapaces pois estén informados sobre o día a día para que en conversacións con pais, con iguais, con pois poidan participar debatindo de temas de actualidade, non? Entonces fomentamos moito eso durante o transcurso de todo o curso,
Pois o ano pasado trouxemos pois casi 30 persoeiros que veñen tamén a falarnos de actualidade. Persoeiros, me refiro a persoeiros pois tanto coñecidos como non coñecidos, desde pois unha concelleira, desde a presidenta dunha asociación veciñal, desde alguén que nos ven a falar de o trasplante de órganos, de primeiros auxilios, ou a persoa que traballa no servizo de limpeza, non? Entón, intentamos que os rapaces vexan realidades, non? Realidades que poidan facer de periodistas, porque eles fan de periodistas cando veñen eses persoeiros, son eles quen lles preguntan, non? Entón, bueno, pois aí estamos un pouco nesa liña. Pois unha liña na que se leva traballando moitos anos, o centro A Escada, vostedes o coñecen perfectamente, pero ás veces pasa desapercibida as actividades de centros como este, e é xusto e digno deles do traballo que fan, pois sacalo á luz, e iso é o que facemos nós con Josu López Agra, con o pedagogo de A Escada, docente, que forma parte do área de benestar social en Culleredo, e a quen lle agradecemos moitísimo pois o apoio que sempre nos dá, e lle damos a noraboa a ele e ao equipo de técnico do centro por ese traballo que xa acaba de comenzar o curso e xa teñen pois actividades para o alumnado. Josu, non sei se te queda algo máis que dicir. Pois nada máis, que falaremos de moitas máis actividades de aquí da Escada neste espazo que nos brindades. Pois seguro que si ao longo do curso. Grazas, un saúdo, moi bo día. Grazas.